É o camiño po mirador de Rega Pereira no Monte da Fracha. Aquí hai un merendeiro fácil. Está cheo de xesta, hai de toxos, de breixos, carballos pequenos, eucaliptos. Por aquí empeza unha pista moi amena, porque aquí hai un merendeiro, unha área de recreo. Castañas, por aquí sí que xa é máis variado. Aí está Pontevedra ao fondo. Xa temos aquí cartel. Ok, vim a parte fácil. Máis carballos. Máis mesas para merendar. Parque Forestal da Fracha, área de lecer, Rega Pereira, Tomeza. Isto xa é Tomeza. E aí está a ría, ao fondo. Esta é a fauna. O lagarto Arnalo ferreño, os carballos. Alá está a illa de Tambo, Pollo. Bueno, vamos a darlle a volta rigurosa. Xa que fixeron o pasadizo de madeira, pois vamos a usar.